A ver, eu entendo que me botedes de menos. Entendo que estades acostumados a escoitar unha ración de gilipolleces retranqueiras no internet, así cada certo tempo, e que, claro, dada moita ocupación e a gana de descansar que teño, pois non estades recibindo a vosa ración. Pero, hombre, con pedilo xa estaba. Non había que sacar a artillería pesada así á primeira de cambio. Solo había que dicir: "Orbaia, non tes ningunha tontería que contar", e xa estaba. Pero, a ver ti, en serio, había necesidade de sacar a Bertín? Non había nada máis suave, non sei, empezar de a poucos. No, había que ala, traca, aí acabáronse as festas e traca, vamos meter a este. Vamos a ver, claro, agora que metistes, agora téñolle contestar. Porque eu xa sabedes que non me podo quedar con eso no cuerpo, que me fai mal, que se me enrita o colon. E despois, claro, ando eu cos cólicos, así que mellor que os leven outro. Vamos a ver. Bertín, Bertín, Bertín. Mira, hasta me fai mal dicirche o nombre, porque eu chamaríache de outra maneira, sabes? Pero bueno. Foi día de Nuestra Señora outro día, non quero pecar xa. Que di, Bertín, que non sabe o que é o Me Too? E digo eu, e se non sabe lo que é, pa que opinas? No? A ver, cando un non sabe de algo, o mellor é ou preguntar que é ou quedar calado, sabes? Cando menos. E despois resulta que non sabe cuáles son los derechos que no ha conseguido la mujer hoy en día. Pois mira, si con todo lo que sale en la televisión aínda non te enteraches de cuáles son los derechos que le falta, pois igual che era bo ler. Que si ves que che costa, porque ao mellor tes dislexia como a min, entonces cóstache ler, e che moito esfuerzo, pois entonces podes preguntar a quen che conte. Hai un montón de xente que estaría encantada de explicarche cuáles son los derechos que le falta a la mujer, porque claro, pa ti, <laughs> con que poidan salir sin pedirlle permiso ao home xa conseguiron todo, no? Claro. Con respecto á opinión esta que tes de que a ti te gustaría que las feministas se fueran a Kuwait. Fíjate ti. Tes o mesmo desexo para as feministas que teño eu pa ti. Ai, como nos parecemos, no? Debemos estar conectados. Ah, ai, no. No, no estamos, no estamos, ya te lo digo yo que no. Mira, a mí tamén me encantaría que te largaras ti pa Kuwait <laughs> ou pa Turquía, porque así estarías así moi en casa, no? Como en familia, porque se ve que a ti hai cosas que te parecen moi paveras. No. Dígocho porque como cando comentaches esta circunstancia de que, claro, nesos países sí que as mulleres téñeno máis complicado porque aínda lapidan a mulleres. De feito, a ti comentaches que che chegaban todos os días vídeos de lapidacións de mulleres. Que clase de amistades tes ti? Digo eu. É dicir, cal é o voso grupo de WhatsApp? Lapidaciones online? Porque a mí non me chegan, eh? A mí non me chegan. E a outra pregunta é, por que chos mandan? Porque o que está claro que pa que o denuncies non é. Eso xa me quedou clarísimo. Pa que o denuncies non é, porque non te vén denuncialo. Entón, pa que cho mandan? A mí mándanme vídeos de gatos, vídeos de xente bailando, de xente pavera, mándanme chistes, mándanme música, pero a mí non me mandan vídeos De xente torturando a outra, nin matándoa. Non sei, igual te lo tienes que revisar un poquito, Tintín. E por outro lado, o que... Ves, a mí que digas estas gilipolleces non me sorprende, porque bueno, ya son años. Ya son años viéndote, no? Pero fíxate que dentro da idea que tiña de ti aínda non a tiña tan mala como para pensar que foras capaz de comentar que che chegan vídeos de lapidacións de mulleres continuamente, ¿eh? E las lapidan por acostarse con un tío. E que che pegara a risa nese momento. Fíjate, non pensei que chegabas a tanto, oh. Podo saber, máis que nada porque teño curiosidade, porque eu sempre tuve moita curiosidade polo funcionamiento do cerebro e polo comportamiento humano. Exactamente que parte da frase "lapidan a mujeres por acostarse con un tío", que moitas veces nin siquiera foi ela a que o escolleu, cal é a parte desa frase ou desa circunstancia ou dese momento, no?, que che vén a ti á mente que che fai gracia? Exactamente que parte é? Seguidamente vén a frase: "Ah, imagínate si llega a pasar aquí". Que se leías así nun letrero luminoso, a cuántas lapidarían después de pasar por mi piedra, no? Ai, que gracioso. Mira, mira, o que máis pena me dá é que vou pa cama con gana de vomitar, de escoitarte. Sabe lo que che digo? Así que, señor, por decir algo, Orborne, yo le transmito mis deseos de que sexas ti o que te vayas a Kuwait, que sexas ti o que se vaya a Turquía ou adiante da embajada, porque claro, di, a ver por que non están as mulleres diante da embajada. Ai. De verdad. E logo ti. Quero dicir, si en esos países pasa eso tan injusto, por que estás esperando que vayamos nós? Ti non és famoso. A ti non te conocen en todo o mundo. Tú non eres un semidios. Pois empeza por denuncialo ti, no? Por dicir, chicos, no me mandéis vídeos de lapidaciones, caca, eso está mal. Voy a ir a denunciarlo al, no sé, a un comité internacional o algo de los derechos humanos. Sabes que hai unha organización, no?, que se llama ONU. No sé si sabes. Es la Organización de las Naciones Unidas. Igual pensabas que era, yo que sé, Organización Nacional de Unicornios, pero no, no es de unicornios. Es de las Naciones Unidas y, aunque muchas veces no lo parece, seica disque, miran por los derechos humanos. A que estás esperando ti pa ir? Ou es que si vas se te acaba el chiste? <laughs> Mi madre querida, que coajo, que coajo, que coajo. Non sei canto bicarbonato me vou ter que tomar pa ver si se me compón o aparato digestivo despois de ver a este decir estas gilipolleces. Pois va para ti. Ese. E si non me entendes, estudia, carallo, estudia. Que vaya ben. A ti dáme igual como che vaya, eh? Pero os que me escoitades, que vaya ben.